Bueno, moi bons días. Imos comenzar entón. Darvos a benvida, veciños e veciñas de Redondela, compañeiros de corporación do Concello de Redondela, diputada provincial, tenientes de alcalde. Queremos, como vos decía, darvos as gracias por acompañarnos nesta preciosa xornada na que, dende o noso Concello, queremos render esta sentida e querida homenaxe ás nosas letras, ao Día das Nosas Letras, hoxe na persona dun lugués ilustre de Manuel María Fernández Teixeiro, un home que, a máis de escribir, adicou a súa vida a estudar, ao dereito, a facer política, a facer canción, cine, a editar e tamén a ser libreiro, como non. Un home que, acompañado durante moitísimos anos tamén pola súa gran muller, conseguiu un recoñecemento tanto aquí, na nosa terra, como fora, na migración, por exemplo, en Sudamérica, na Argentina. Un home que conqueriu que a mocidade leera poemas en galego e fixese seu, novamente, esta lingua despois dun período problemático e complicado como foi a nosa Guerra Civil. Recuperou a lingua para os novos e, polo tanto, recuperou unha tamén para nós. Queremos, entón, darlle este brevísimo e cariñoso homenaxe a través da lectura de algunhas das súas poesías, das que imos ter o prazer de escoitar da voz de un veciño daqui, da nosa vila, de Xosé Couñago, que nos acompaña hoxe. Vai ler dous poemas, un agora mesmo e outro para rematar o acto. E queríamos, bueno, pues que coñezades tamén a esta persoa que hoxe nos acompaña. Xosé é profesor de lingua galega na Escola de Idiomas, en Vigo. É un membro activo e participa activamente na divulgación do noso patrimonio cultural, do patrimonio galego. Colabora tamén con colexios, institutos e colectivos do noso Concello nesta divulgación activamente e é membro de diferentes asociacións culturais, tanto de Vigo como da contorna e daqui de Redondela mesmo, estudiando os nosos costumes, as nosas lendas e, en fin, o noso patrimonio cultural. Quero darlle as gracias tamén ao noso concelleiro de Cultura, que vai facer unha lectura dedicada especialmente ao homenaxeado deste ano, a Manuel María, e para rematar este breve acto, imos poñer, como sempre, a nosa homenaxe floral baixo a estatua de Castelao. Agradecer tamén, como non, a presencia da Banda Cultural de Arcade, que nos deleitou con estas pezas para abrir o noso acto e que pechará despois tamén, como todos sabedes, e estades convidados a cantar e acompañarnos co himno galego. Moitísimas gracias, Xosé. Adiante. Este primeiro poema que recitamos agora para comezar o acto, escribí uno dedicado a Galicia, e aquí podemos ver o concepto que el tiña da nosa terra, da xente que aquí vive, e como el miraba os nosos problemas. Titúlase Galicia. Galicia docemente está ollando o mar. Ten vales e montañas e terras por labrar. Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai, velliña, soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Concelleiras, concelleiros da corporación, diputada provincial, é para mí unha honra estar por primeira vez neste acto en Redondela, homenaxeando as letras, e que me corresponda ler o discurso institucional, neste caso homenaxeando ao poeta lugués Manuel María. Hoxe é un día de festa moi especial en Galicia. Non só un día festivo no calendario, é un día de festa nas casas, nas escolas, na rúa e nos corazóns, porque hoxe celebramos un día moi especial para a nosa lingua, para a lingua que nos identifica no mundo, para a lingua que nos identifica e nos une como pobo.
A imaxe e a memoria de Castelao presiden dende os anos 80 a nosa Alameda con esa fermosa estatua que teño detrás de min, que nos invita dende o seu aceno sereno e reflexivo a pasear ao seu carón. Unha estatua erixida naquel momento por desexo do pobo de Redondela mediante unha subscripción popular que permitiu inmortalizar a presenza entre nós dun dos máis grandes, bos e xenerosos que a nosa historia coñeceu. Perante a súa memoria inmorredoira, celebramos este día tan importante para todos nós e ante a súa presenza renovamos o noso compromiso de encher de vida a nosa lingua con 1000 primaveras máis. Que a nosa lingua continúe viva, fresca e fermosa como ata agora, outras 1000 primaveiras máis, é unha tarefa de todas e de todos nós, unha tarefa diaria, persoal e colectiva, dentro da familia, dos pais aos fillos, dos avós aos netos, transmitindo aos nosos rapaces de agora mesmo esta lingua milenaria que nos pertence como o maior e máis valioso patrimonio que os galegos fomos creando e atesourando ao longo da historia. Este idioma que só a nós nos pertence, nos define, que transmitimos tan celosamente aos nosos fillos e que tan amorosamente compartimos e mostramos ao mundo. Todos temos o noso pequeno grau de compromiso na casa, na rúa, na escola e, por suposto, na nosa propia responsabilidade como representantes da vosa vontade de defender e preservar a nosa lingua, de alentar e promover o seu emprego en todas as actuacións da vida cotiá que dende as administracións nos corresponden. A nós, como corporación, énchenos de particular orgullo celebrar e renovar unha vez máis neste Día das Letras Galegas este compromiso coa nosa lingua e asumimos e facemos nosas tamén as palabras do poeta Manuel María homenaxeado neste ano cando afirma «Galicia somos nós, a xente máis a fala, se buscas a Galicia, en ti tes que atopala». Se a terra e a paisaxe que nos envolven falasen, falarían coa voz de Manuel María. Manuel María foi a voz da nosa terra feita poesía. A súa palabra era como un arado que entraba na terra e farecía abrollar ao seu paso versos que nos fan saborear os máis fermosos sons da nosa lingua cando esculta o sentir do paraíso en que vivimos e así o expresou Manuel María. O son das aves, o vento e as sereas, a voz solemne do mar, rouca e escura, é a voz do amor coa súa fondura. Manuel María foi poeta de vocación, poeta toda a súa vida, aínda que como escritor tamén se desenvolveu en todos os demais xéneros, narrativa, teatro, ensaio. Nado en Outeiro de Rei, Lugo, en 1929, dende moi novo sentiu esa chamada literaria interior que o levou a contactar con escritores do seu tempo, formándose con eles en faladoiros e publicacións que animan a sacar a luz o seu primeiro libro aos 21 anos, titulado Muiñeiro de Brétemas. Tras deste primeiro poemario de 1950, publicaría ata un total de 60 obras cheas de versos. Terrachá, o seu gran canto e inspirador de tantas melodías de cancións inesquecibles, Os soños na gaiola, Mar Maior, Poemas para construir unha patria, O libro das badaladas, versos para un país de minifundios e tantos títulos que nos suxiren a fondura do seu pensamento. Por medio deles agasallounos con 13 pezas teatrais e 6 obras narrativas. Tamén escribiu literatura dirixida aos rapaces e unha numerosa escrita ensayística. A súa obra literaria e a súa escrita foi expresando ao longo da súa vida a evolución da súa formación persoal e o do seu compromiso ideolóxico con Galicia. Nos duros anos da ditadura, Manuel María denunciou a realidade social que vivía o noso pobo naqueles tempos en palabras do poeta «Compre loitar contra o silencio. É preciso, é urxente, é necesario rematar co silencio dunha vez, recobrar as palabras unha a unha, facer con elas proclamas e cancións, primaveiras de soños e de esperanzas, coiteladas de luz, voz verdadeira que obriga a camiñar a nosa patria». Manuel María tamén foi un firme e concienciado defensor da nosa lingua, por riba de calquera marxinación ou prohibición que se lle quisese impoñer. Como así o manifesta nos seguintes versos: «Estou cos meus, co meu pobo de labregos, de mariñeiros e emigrantes, como o seu pan, bebo o seu viño, falo o seu idioma secular. Este é o único xeito de estar co pobo, compartindo a palabra que nos xungue e nos salva. Non comprendo como se pode estar co pobo desprezando a súa fala». A Manuel María deberemos recordalo sempre como un home comprometido coa lingua, coa terra e coa xente.
e que o levou a participar tamén moi activamente en política ata o ano 1985. A partir dese momento, adicouse plenamente á creación literaria e á actividade cultural máis diversa, percorrendo o noso país en todas as súas dimensións para sementar cada recanto de mar e terra con aquela voz tan persoal que abromaba en cada súa palabra. Manuel María deixounos un 8 de setembro de 2004. Aquel arado que comezara abrindo un rosel de sucos na terra chá luguesa partía na derradeira xeira da súa vida dende o porto coruñés, sucando o mar cara ao heroico Avalón, donde nosos vós e generosos, e deixando tras de si o ronsel da incansable arela de país que nos transmitiu constantemente e cada día a obra e a palabra de Manuel María. Graciñas. Neste segundo poema vemos o Manuel María máis belixerante, comprometido, sempre despertando conciencias. Di así: o pobo é invencible, o pobo é o eterno. Unha marea cambiante é sempre igual. Un outo mar que canta, chora, cala, berra e enfurécese. É inútil loitar contra o pobo, é inútil querer asoballalo. Sempre rexurde renovado, limpo, virxe, inocente e incontible. A súa forza é inesgotable. Pasan os tiranos e o pobo sigue en pé, erga a súa testa eternamente xoven e fermosa, pese a que quixeron afogala en océanos de sangue. O pobo sempre percura de novo por instinto os camiños que o levan cara a súa inalienable e definitiva liberdade.